Xulio é biólogo e chegou hai 7 meses para traballar cunha ONG española. En breve ten que volver a Galicia, así que trata de gozar ao máximo desta experiencia única. Bos días, Xulio. Moi boas, que tal? Benvidos. Como estás? Pois mira, ser son de Ourense, total. O que pasa é que as miñas últimas coordenadas en Galicia xa estaban entre Miño e Oleiros, e aí no entorno da Coruña, pero agora xa estou aquí no Salvador, como biólogo, contratado por Amigos da Terra como cooperante en distintos proxectos de cooperación internacional para protexer a natureza e tamén contribuir ao desenvolvemento desta xente. Bueno, estamos en a comunidade de La Tirana. Aquí están os meus compañeros intentando subirse a embarcación. Hola, Ingrid, buenos días. e Nicolás, que son compañeiros de traballo, son naturais de aquí, pero traballan para Amigos de la Tierra España. E logo pues tamén está Sabino, de nosa asociación local. Bueno, pues estamos nunha das cangles da Reserva da Biosfera de Jiquilisco-Xiricualtique, que é unha das máis importantes do mundo e especialmente importante no que se refire á protección do mangle. O mangle é este tipo de árbol que vemos que con forma de como de candelabro invertido. Esta reserva é moi importante porque aproximadamente casi hai 90 tipos de especies de aves migratorias que usan este espacio e entonces por eso tamén é moi importante conservar estos territorios porque estaremos conservando as especies de outras partes do mundo tamén, porque sin eles non poderían migrar e polo tanto as especies poderían desaparecer. E, bueno, o mangle, aproximadamente, nos últimos 40 anos, El Salvador, desgraciadamente, perdeu o 60% da súa cobertura de mangle. Por eso é tan importante manter o que queda, non? Bueno, ahora vos vou propoñer que deixemos de remar para deixarnos contaxar este silencio casi musical. Ahí. Me encanta, non me fartaría nunca deste silencio sonoro. Nada, pois agora vos propoño reter na vosa retina toda esta fermosura porque de repente vai desaparecer. Aquí estamos vendo que o cambio climático é unha realidade, que non é unha ficción, cousas que a veces non podemos ver, como o cambio no réxime das chuvias, un incremento do nivel do mar é difícil de ver, pero aquí sí que vamos verlo de un xeito clarísimamente. A destrucción absoluta dunha franxa de aproximadamente 100 metros de mangle, un dos máis valiosos bosques do planeta. Como vedes, o impacto é absolutamente abrumador. A mí se me encolle un pouco o corazón cando chego a este lugar e vexo o tamaño de desolación porque realmente o impacto é demoledor, non? Hai que lembrar que tan só hai 5 anos isto era exactamente igual ao lugar polo que estábamos pasando, algo cheo de vida, vegetación, fonte de sustento para moita xente. Ata aquí chegaba o mangle porque o mar iba moito máis para lá. O avanzar o mar, a salinidade é demasiado e acaban morrendo. O realmente os que causamos ese cambio climático estamos en Galicia e nos outros países que temos ese poder adquisitivo onde facemos un despilfarro enerxético que contribúe a emisións de CO2 que fan que este proceso do cambio climático todavía sexa máis intenso e aquí temos as consecuencias. Es la cuna donde nací, es mi tierra de encanto sin igual, testimonio de origen Pocomán. Bueno, pois esta é a vida rural de Montecristo, a comunidade que acabamos de chegar. Como vedes, son xente moi humilde, traballadora, de feito, por eso non se ve moita xente agora, porque están traballando, puncheando, que eso, na busca de unha especie de cangrexo que ten bastante valor comercial e que venden no mercado. A xente tamén pode vir a facer turismo aquí, teñen unhas cabañitas, son super amables en todo. Hai unha cortesía que é prácticamente descoñecida para min, porque en outras zonas, pues, sempre, e aquí o trato que a xente é sempre super amable, pedinte que pases, que te sentes, que tomes un fresco con eles, un café. Bueno, pues imos xantar ao tradicional estilo, cociñadiño, ben rico, fresco, recén saído do mar. E temos tamén, pois, por suposto, non pode faltar a tortilla de millo neste país e o arroz, que tamén é un acompañamento básico e unha das fontes de enerxía máis básicas. Pois nada, convido vos a sentarvos e a papar. Pois veña, que aproveite, que aproveche. Gracias. Grazas.
Mi país, qué lindo es mi país. Están ahí las razas todas de mi país. Cuando al fin todos comprendan que mi país es corazón del mundo y por eso canto yo a mi país. Es corazón del mundo y por eso canto yo a mi país. Pois mira, estamos chegando xa ao viveiro de tartarugas de Montecristo. Hola. Este es el señor Lobo, ¿verdad? Sí. Mi nombre es Xulio López, de Amigos de la Tierra. Pues mira, aquí unha das cosas máis bonitas do meu traballo, que adoro especialmente. Este proxecto é un componente de tartarugas. Vamos a ver, aquí no Salvador é un importante problema que as tartarugas. Tartarugas mariñas teñen un problema de conservación moi grande, entón o que estamos facendo aquí, como a xente ten bastante necesidade, agarra os ovos e os leva ao mercado para a venta. Ahora xa está prohibido, pero claro, toda esa xente se queda sen unha alternativa de vida, de sustento. Pero os comen os ovos. Sí, se consumen no mercado, é bastante tradicional. Que pasa? Que iso puña moi grave perigo a conservación da especie, porque prácticamente casi todos os niños de ovos eran expoliados. O que se nos ocurriu facer é seguir pagando por esos ovos, pero en vez de comelos, pues vamos a poñelos aquí neste viveiro e logo liberalas ao mar. Aquí creo que máis de 68.000 huevos, verdad? 68.226. Por cada 1000 tartaruguiñas pequenas que saen aquí ou na praia, só unha chega a adultez para ser ter capacidade reproductiva. Só unha de cada 1000 aproximadamente. Bueno, estamos aquí co viverista, co señor Lobo, e imos sacar unha nidada que está xusto rompendo o do cascarón e vamos a axudarles un poquinho para poder liberalas despois. É tortuga golfina. Mira, Aí vemos, aí son preciosas. Están aí como aínda exhaustas seguramente por sair do cascarón. Entonces aquí a operación de axudarlles. Nestes botiños anotamos exactamente a cantidad de ovos recuperados do niño e que se meten aquí no viveiro. Neste caso foron 105 ovos. Julio, que se siente cun traballo como este? Pois moitísima satisfacción, porque moitas veces cando defendemos o medio ambiente o facemos dentro dun despacho, pero nisto temos ocasión de ver os resultados directamente. Bueno, aquí temos os protagonistas da liberación de hoxe. 110 exemplares de tartaruga golfina, que imos ceibar nuns breves momentos no mar, para que volten algún día tamén a poñer aquí os seus ovos. Aquí nos toca decirles adeus e temos que deixalos un poquinho lonxe da auga para que eles puedan recoñecer a área desta praia e volver algún día a poñer aquí os seus ovos. Así que a ver quen come toda a sopa. Vamos, rapaciñas, vamos, a ver quen chega a primeira. Sí, van en pos da liberdade, en pos dunha vida longa tal vez. Liberación de tartarugas. Encarnación, Concha. Vaya traballo que tes, Xulio? Isto non se paga con diñeiro, compañeiro. Momentos así son para guardar no recordo para sempre. A máis o facelo a esta hora, o sea, botamos cando os depredadores están menos activos, entonces teñen máis posibilidades de sobrevivir. Adeus, mira, adeus. Sí, veña, que te quedo toda unha vida por diante. Xulio, muchísimas gracias por este día tan especial. Bueno, gracias a vos, para min tamén foi moi especial e a verdade que non podo rematar mellor o día que desta maneira. E algunha cousa máis, teñome que por esta pañola Scout para darlle un saúdo moi forte a todos os meus compañeros e irmáns Scout do Grupo Hércules 283. Ata pronto. Un saúdo, ata pronto. Chao. Adeus.